Os estereotipos coloniais non funcionan soamente de xeito binario, é dicir, non son cousas que se poidan entender sempre pensando dende a perspectiva dun centro que quere legitimar un xesto, un exercicio de colonización, senón que a propia cultura subordinada tamén tira réditos dese estereotipo colonial. Obviamente, os beneficios sempre van ser, sobre todo no eido do material, aparecerán moito máis minguados, pero que sí, as propias culturas colonizadas, co tempo, aprenden a funcionar nesa retórica creada para elas e para o seu sometemento. Moitas veces simplemente son unhas élites as que logran, non, tirar valor desa retórica, pero que sí que son élites que traballan constantemente pola perpetuación desa retórica, porque nesa perpetuación, nesa retórica, lles van os seus propios beneficios.